Pois eu chamo Miguel. Teño 20 anos e teño a vida como outra calquera. Fago unha carreira universitaria, justamente xunto con meus amigos, e teño unha irmá a que cuido e aconsello todos os días. Ou vamos, o normal. Levántome ás 12 da mañá todos os días. Tras isto almorzo e poñome a estudiar. Facendo unha pequena pausa, claro, para que mi irmá non faga nada malo. Tras isto, fago a compra. E cando acabo máis ou menos ás 6, teño toda a tarde libre hasta as 12 para facer o que me viña en gana. Facendo unha pequena pausa, claro, para que mi irmá non faga nada malo. Bueno, vamos, normal. É todo moi cómodo, porque non saio na casa prácticamente en ningún momento. É cómodo, verdade? Estudo. Cando se aprende vendo quantum fracture? Fago a compra. Oxe, que me apetecerá para comer? Si, uns palitos. A ver se encontro algúns. Ah, mira, estes de muñeca. Bueno, perfecto. Así xa me quedo logo chocolate para despois. Espero que me cheja así. Si, así está ben. Mira de que mi irmá non faga nada malo. Hola followers! Estamos aquí adentrándonos no bosque porque decidimos vir a explorar xa que nos aburríamos moito na casa. E a ver se vemos algo extraño. Ui, que teño medo, Noa? Espero que Miguel non estexa vendo isto porque senón vaime matar. Pero que foi chaval esta polo monte? Pero non sei pode ir un día sola, bueno, Non vai ser que salga un jabalí por aí un corzo. E poido facer o que me pete. Buah, xa a 19ª hora que levo xogando este xogo increíble, madre de Dios. Epa. Ah! Ainda teño que mellorar, Bueno. Miguel, saímos a xogar fora? Que non, pesada.